Boa tarde, benvidas e benvidos a esta sesión plenaria tan especial e tan emotiva que nos trae hoxe aquí. É un orgullo ver este salón de plenos cheo de xente que ven a demostrar os seus respetos ao Dr. Benigno Villots e realmente é unha maravilla que Cangas veña aquí a acompañar aos seus familiares e amigos que poidan ver, efectivamente, o cariño que se lle profesaba. Vouvos a pedir pola solemnidade que merece o pleno de hoxe que vos acordedes de apagar os móviles ou quitarlles o sonido. Como sabedes, temos un único punto que é a proposta do nomeamento de fillo adotivo a título póstumo o Dr. Benigno Villots Salgueiro. Eu vou a darlle a palabra aos propoñentes que son Protección Civil de Cangas para que eles volvan a ler a súa proposta, posto que como foron eles os que nos trouxeron aquí a todos e a todas, quero darlle a palabra para que nos lean o seu nomeamento, a súa proposta de nomeamento. Sube Cesario. Boa tarde, señora alcaldesa, señoras e señores concelleiros. Os coidados dos cidadáns e das cidadáns cando padecemos unha enfermedade en particular e a sanidade en xeral son unha necesidade prioritaria. As persoas que se dedican a prestar estes coidados sanitarios moitas veces non contan co todos os recursos que precisan para emitir unha boa diagnose. Unha das persoas que sempre defendeu a sanidade pública e gratuita foi o Dr. Villots. Dende o seu posto como médico no Centro de Saúde de Cangas e como xefe do servicio, foi quen de facer visibles as carencias que tiñan o Centro de Saúde de Cangas, o PAC e mesmo o Centro de Saúde de Aldán ou o Consultorio do IO cando este estaba operativo. Coa chegada da COVID-19 foi un referente para tomar as primeiras medidas de protección dirixidas á poboación de Cangas. Era a persoa na que todos e todas pousábamos os ollos para que nos guiase a hora de facer labores preventivas e logísticas. Diariamente, neste mesmo sitio, na reunión do Comité de Crise que se celebraba no Salón de Plenos da Casa do Concello, aparte de darnos as directrices para o traballo encomendado, era quen nos animaba a seguir e daba folgos nos peores momentos. Cando non sabíamos con que inimigo loitábamos, era el o que sacaba algún comentario para arrincar un sorriso. Cando non había material para os sanitarios nin para o personal que estábamos na rúa, era o Dr. Villots quen suxería algunha idea. Cando algúns dos que estábamos na rúa caímos contaxiados, en cuestión de horas foi quen de conseguir citas para que nos fixeran algo tan importante como era unha PCR. E antes de que nos avisaran se éramos positivos ou non a través dun SMS, era el, coa súa chamada, o que nos proporcionaba na maioría das veces o alivio das falsas alarmas. Que dicir dos cribados? Cando só se facían nos grandes hospitais das cidades, conseguiu que os fixeran en Cangas, e non só unha vez, senón en 3 ocasións, sendo unha delas compartido co Concello de Moaña. Foi un baluarte e un exemplo na xestión do brote da COVID-19 na residencia Domus Vi de Aldán. Coa discreción que sempre o caracterizou, fixo xunto co alcalde Pazos unha xestión mestra, buscando fórmulas para poder apoiar sanitariamente ao personal da residencia e proporcionándolles algo de material esencial. Por todo isto, na reunión xeral do personal voluntario da Agrupación de Voluntarios e Voluntarias de Protección Civil de Cangas o pasado 23 de decembro do ano 23 e a proposta da Xunta Directiva, aprobouse por unanimidade formular esta proposta ante a señora alcaldesa para iniciar os trámites necesarios para a concesión da distinción de fillo adoptivo. Creo que a sociedade de Cangas tiñamos unha débeda co Dr. Villots, polo que foi como médico e, sobre todo, como persona cercana a todos e a todas os que en algún momento precisamos del. Agradecer a súa familia, a súa presencia e á Corporación Municipal o apoio a esta proposta. Moitas gracias. A continuación, e antes de facer a votación formal,
Voulle dar a palabra aos portavoces se queren engadir algo para o Dr. Villoch. Boa tarde, noite a todos e a todas. Eu simplemente decir que sí, vamos a apoiar, como non podía ser de outra maneira, esta proposta de nomeamento do Dr. Villoch. Gracias. Bueno, a mí me van permitir ler unhas letras que son escritas porque había cosas que non quería que se me esqueceran e creo que o merece, este onde este. Entón, bueno, boas noites a todos e a todas. Bueno, hoxe xuntámonos aquí para recoñecer un homenaxe a unha persoa que deixou unha pegada fonda no noso povo, a nosa xente e nas nosas vidas. Benigno Villoch non só foi un gran profesional, sino tamén un gran ser humano, excepcional, alguén que soubo convencer a vocación de servizo nunha forma da vida. Durante a súa etapa como xerente do Centro de Saúde foi un referente para a sanidade de Cangas, pero máis alá da súa labor profesional, Benigno foi un amigo, un apoio constante, alguén a quen confiar nos momentos máis difíciles, que non foron fáciles. Benigno, hoxe cústame falar de ti en pasado, porque en realidade segue sendo presente, al menos o que a min se refire. En cada persoa que atendeches, en cada familia no que nos apoyaches, o moito que nos apoyaches nesta sala, e nos deches esperanzas, en cada decisión que tomaches pensando sempre no ben do noso povo, da nosa xente. Durante a pandemia, cando o medo e a incerteza se apoderaron de todos, ti estabas aí, con esa serenidade que transmitías calma, con esa determinación que nos daba forzas. Naqueles días, a nosa relación pasou de ser profesional a unha gran amizade. O agardo con moitísimo agarimo, as nosas conversas, os nosos compromisos e as nosas inquedanzas. E a túa capacidade de coidar non só a saúde, senón tamén a nosa alma. Hoxe, o Concello de Cangas concede a título póstumo a distinción de fillo adoptivo. É un recoñecemento máis que merecido e o temos claro todos aqueles que o tratamos, pero, sobre todo, é a nosa maneira de decirche grazas por decidir a túa vida o que decidiches, a coidarnos a nós, pola túa entrega, pola túa humanidade e o que se respeta con respecto á miña persoa, a túa amizade. Doenos a túa ausencia, pero sabemos que o teu legado é eterno. Seguirás presente na memoria deste povo, no noso corazón, no meu sempre. É o exemplo que nos deixaches. Descansa en paz, amigo, Cangas sempre te levará na súa alma. Boas tardes a todas e a todos, especialmente os familiares e amistades do Dr. Benigno Villoch. Hoxe reunímonos co corazón cheo de tristeza, pero tamén de gratitude por render a homenaxe á memoria de Dr. Benigno Villoch. A súa partida nun tráxico accidente, mentras practicaba senderismo, deixounos un baleiro imposible de encher. Benigno non foi só un médico excepcional, foi un ser humano extraordinario. A súa vocación de servicio trascendeu os límites do centro de saúde, estendéndose a cada recuncho da nosa comunidade. A súa dedicación á saúde e ao benestar dos seus pacientes era inquebrantable. A súa calidez humana reconfortaba a quen tiña o privilexio de coñecelo. Recordamos o seu sorriso amable, a súa palabra oportuna, a súa man sempre disposta a axudar. Benigno era un faro de esperanza nos momentos máis difíciles, un exemplo de entrega e compasión. Puídose ver cando foi no COVID, estuvo man a man co Concello e toda a veciñanza para o que se necesitara. A súa paixón pola vida reflectíase no seu amor pola naturaleza e seu espírito aventureiro. A naturaleza, a montaña, o senderismo, a súa paixón foi o lugar onde atopou a paz e desafío. Hoxe, a honrar a súa memoria, non só recordamos a súa tráxica partida, senón tamén o seu valioso legado. As súas ensinanzas, o seu exemplo e o seu espírito perdurarán en nós. Por todo o que foi e por todo o que nos deu, propoño que este pleno municipal recoñeza o Dr. Benigno Villoch como fillo adoptivo a título póstumo na nosa vila de Cangas, que o seu nome sexa recordado con gratitude e admiración, e que o seu exemplo inspire a futuras xeracións. Que esta homenaxe sexa un tributo á súa vida, ao seu servicio e ao seu valor. Que a súa memoria nos inspire a ser mellores persoas, a servir con amor e a vivir con paixón.
Gracias, Benigno, pola túa inestimable contribución á nosa comunidade. O seu recordo vivirá sempre nos nosos corazóns. Agora vou ler un pequeno relato dun gran doutor que tamén a min me gustaron estas verbas que llas vou a dedicar en castelán porque a él gustáballe falar en castelán. Do doutor Gregorio Marañón. Los hombres, fuera de lo común, tienen dos modos de ser ejemplares. Lo son mientras viven con el espectáculo directo de su acción, pero lo son. De la otra manera, después de dejar este mundo, cuando los ves desde lejos, cuando su gesto se ha extinguido y queda solo la estela deshumanizada de su obra. Moitas gracias a todos por estar aquí hoxe compartindo este pleno con todos nós. Moitas gracias. Boa noite a todos e a todas. Eu, personalmente, non podo dicir nada sobre Villoc, xa que non o coñecín, pero vendo o grande xentío que hai hoxe neste salón de plenos, resulta evidente que é un gran día para o pobo de Cangas. Non é habitual ver así esta sala. Por esa razón, aínda que non o coñecín personalmente, está claro que ben merece a distinción que se lle vai e o recoñecemento que se lle vai facer hoxe. Diría que, máis aló de todo o que levan comentado a xente que si o coñeceu e que traballou con el, sobre todo nos momentos máis duros da COVID, eu o que vexo é que cando unha persona deixa esa pegada a nivel persoal, que é o que estamos vendo hoxe aquí, máis alá da súa labor profesional, resulta evidente que merece o recoñecemento que o pobo de Cangas lle está dando. E, polo tanto, simplemente diríalle que, si pudera, evidentemente que non podo, noraboa a un gran médico por este recoñecemento e pola fonda pegada que deixou nos corazóns de todos os cangueses e canguesas. Gracias. Bueno, eu teño que falar dun amigo e non son capaz. Porque, bueno, estou segura de que nunca el hubiera querido que se dera este momento, eu tampouco quería. E ás veces bromeo pensando, non querías un homenaxe, pois vais a telo, porque nós non queríamos que ti marcharas, non? Botámoslo de menos dende o minuto 1 e temos que vivir con esa pena dentro. E temos que perdoalo por abandonarnos. O pobo de Cangas hoxe está aquí porque sinte a ausencia de Benigno. Porque todos nós somos distintos e todos nós vamos a deixar pegadas distintas. E a que nos deixou el é unha pegada dun ser humano, un ser que se volcaba, era a sonrisa franca todos os días, era a calma, era a paciencia. E, bueno, decir que Benigno marchou donde el desexaba estar, na montaña. Aínda que non nos guste, pero é así. Se tivese que pensar nun momento no que deixar a vida precisamente, pois igual escollía ese tamén. Non é doado para nós estar aquí, non é doado despedir a unha persoa que formou parte da nosa vida e que vai seguir formando parte dela, porque a cada un de nós que o vivimos nos cambiou e xa non somos o que éramos. E iso yo debemos. Entonces, haberá días que pensemos nel e teñamos ganas de sorrir, haberá días que pensemos nel e sigamos enfadados con el, e haberá días que solamente queramos choralo. Eu sinto un profundo respeto por todo o que fixo, por todo o que se vai facer, o que a él lle gustaría que se fixera, e sinto agradecemento eterno a todo o mundo que o quere, que o quiso e que o vai seguir querendo. Eu non imagino un mundo sin él, porque para ben ou para mal está dun xeito diferente con nós.
Grazas a todos. Moi ben, quero agradecer as palabras de recoñecemento e agarimo de todos os concelleiros e concelleiras para o Dr. Villots. Sempre se di, amor con amor se paga, e hoxe nesta sala se pode ver. Vou a dar paso á votación. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Moi ben, pois a partir dese momento, Benigno Villots é fillo adotivo de Cangas. Como non queríamos pechar este acto só co que estivemos falando ata agora, que foi bonito e emotivo, quero darlle paso a Cesario, porque nos teñen uns detalles preparados que fixeron tamén con todo o cariño para os seus amigos e familiares. Gracias, alcaldesa. Ben, hasta aquí é o acto xurídico de recoñecemento e da adopción do acordo plenario. A partir de agora é un acto que, desde a agrupación de voluntarios e voluntarias da Protección Civil preparamos con cariño. Temos a entrega dunha placa e dun diploma e isto está fora de guión, pero gustaríame que o diseñador dese diploma, por favor, Camilo, deras lectura ao texto. Faznos a honra, por favor. Fai 2 días comentábame a Concelleira Cultura e Cesario sobre este tema. Non tiña ningún dato, porque non me pasaron máis datos, que era para hoxe. É evidente que decía Susskind que Grenouille era ese personaxe desa novela negra do perfume, era desa xente que non supo ofrecer ni siquiera os seus excrementos. É todo o contrario neste caso, non? Por lo tanto, neste caso, quero facer referencia a que Benigno, eu só tive unha consulta con el, porque non era o meu médico. Porén, pois si tivemos certa relación. Benigno é desas persoas que a súa pegada, a súa estela, a súa pegada é tan fonda que a convirte en inmortal. Por lo tanto, pensei isto, non? Ilustrísimo Concello de Cangas, a Corporación Municipal do Concello de Cangas, en sesión plenaria extraordinaria celebrada a 21 días que os anticipámonos a esta votación porque así mo recomendaron, non? A 21 días do mes de maio do ano de 2025 adopta por unanimidade outorgar o presente diploma e distinguir ao doutor don Benigno Villots Salgueiro e nomealo fillo adoptivo de Cangas a título póstumo, en recoñecemento ao seu labor e entrega na condición de facultativo na procura da saúde e benestar da cidadanía de Cangas. Datado en Cangas, Galiza, a 21 días do mes de marzo de 1925. Isto é todo. Ben, facemos unha chamada á señora alcaldesa e a concelleira de Seguridade, por favor, que se poñan diante do estrado principal.
E vamos a facerlle entrega ao fillo Dr. Villots da placa conmemorativa e do diploma acreditativo do nomeamento como fillo adoptivo ao Dr. Villots. Buenas tardes. Es un verdadero honor y un privilegio estar aquí hoy representando a mi familia para rendir homenaje a mi padre con este reconocimiento. Él amaba profundamente esta comarca y lo demostraba en cada conversación y en cada historia que compartía con nosotros. Entregó su vida a su vocación, como médico aquí en Cangas. Para él, su profesión no solo era un trabajo, era un compromiso de corazón, una manera de cuidar y estar presente para quienes lo necesitan. Y así lo han expresado muchas de las personas a las que él cuidó. La noticia de su fallecimiento fue un golpe muy duro para todos los que lo conocemos y lo queremos. Su humanidad, su energía inagotable y su entrega han dejado una huella imborrable en nuestros recuerdos. Pero en medio de esta tristeza hemos encontrado consuelo en el inmenso cariño que esta comunidad y que todas las personas cercanas a él nos han mostrado. Las innumerables muestras de afecto y las historias que nos han compartido han puesto de manifiesto el impacto tan positivo que ha tenido él en la vida de tantas personas. Este nombramiento como hijo adoptivo es un testimonio de este cariño y del respeto que mi padre se ganó entre todos vosotros. Sabemos con certeza que, aunque no le gustaría, estaría profundamente agradecido por este honor. Y, en nombre de mi familia, gracias a todos de corazón por este gesto. El recuerdo que le debemos de tantos momentos felices lo mantendrá con nosotros. Ben, de seguido chamamos a Concelleira de Cultura e a portavoz de Alternativa dos Veciños, por favor, que nos acompañen. Chamamos a doña Madalena Villots, irmán do Dr. Villots, e a Belén Villar, por favor. Ben, de seguido, unha das personas, unha dos múltiples pacientes que tuvo o Dr. Villots e que ten unha afición moi importante que é o de xuntar letras, como dice el, ou de contar contos. Chamamos a Gelucho, por favor, que ten un pequeno poema dedicado ao Dr. Villots.
Señora alcaldesa, Corporación Municipal, conselleiros, conselleiras, Pilar Nogueira, Leni, Javi, Margarita, María Pastoriza, Agrupación de Voluntarios de Protección Civil, médicos sanitarios, enfermeiras, enfermeiros, empregados, celadores do Centro de Saúde, donas cabaleiros, grazas a todos por este pleno asistir. Hoxe é Día Internacional da Poesía. Boa noite. Vou ser conciso e parco nas miñas verbas. En lembranza do Dr. Villoch. Meu doctor, meu amigo, nunca esperei escribir para ter que despedilo. A túa luz minguou, pero deixou o noso fulgor da túa radiante mirada. Hoxe, que honra para todos nós no teu primeiro aniversario, en este salón de plenos adicarche este homenaxe recordatorio. Cando un compañeiro se vai, queda un espacio baleiro que non pode encher a chegada de outro compañeiro. Benigno, nome de bondade e delicia, transmitías serenidade e confianza, doutores psicólogos de pacientes e amigos. No teu primeiro cabo de ano estamos ao teu carón a familia xunto cos teus mellores amigos para rememorar e dar gracias por tantos momentos de atención e acougo. A túa paciencia, trato amable e dedicación era o mellor tratamento. Era o mellor tratamento. Pois fixeron crecer e florecer o amor que sempre sementaches. Fúcheste sin avisar hai un ano, pero a impronta que deixou a túa existencia foi un agasallo para os que te coñecemos. Médico e paciente, para min o mellor do mundo. Seguro que para os teus ti era o mundo. Bo fillo, bo irmán, bo amigo. Para o teu fillo Javi, o pai sentido. Villoch, non nos abandonache nesta carreira chamada vida, senón que te adiantaches. Algún día non moi lonxe o que merezamos, chegaremos á meta e estaremos a teu carón no ceo. Seguro que alí te atoparemos. Benigno, podemos chorar porque te fuches ou estar ledos porque nos acompañaches. Pechar os ollos e rezar pola tua alma ou abrilos a valorar o exemplo que nos deixaches. Pecharon os teus ollos hai un ano estaban abertos. Uns quedamos aflixidos, outros vaguando por dentro. As vaguas dos grandes amigos, a túa enfermeira e todos os compañeiros do Centro de Saúde son vaguas de abatimento. As vaguas da túa compañeira e do teu fillo na almofada quedan en silencio. Sempre te lembraremos e seguirás nos nosos corazóns. Dende hoxe para sempre, de Cangas serás o fillo adoptivo. Descansa en paz, Villoch, querido amigo. Foinos bastante difícil conseguir fotos do Dr. Villoch, máis que nada porque normalmente era el o encargado da reportaxe fotográfica de inmortalizar os momentos. Co que fomos argallando intentamos facer un vídeo entre a súa vida social e a súa pasión.
Ir y quedar y con quedar partirse, partir sin alma, ir con alma ajena, oír la dulce voz de una sirena y no poder del árbol desasirse, arder como la vela y consumirse, haciendo torres sobre la tierna arena, caer de un cielo y ser demonio en pena, y de serlo jamás arrepentirse, hablar entre las mudas soledades, pedir prestadas sobre la fe paciencia, creer sospechas o negar verdades, es lo que llaman en el mundo ausencia. Quedar y con quedar partirse, partir sin alma, ir con alma ajena, oír la dulce voz de una sirena y no poder del árbol desasirse, arder como la vela y consumirse, haciendo torres sobre la tierna arena, caer de un cielo y ser demonio en pena, y de serlo jamás arrepentirse, hablar entre las mudas soledades, pedir prestadas sobre la fe paciencia, creer sospechas o negar verdades, es lo que llaman en el mundo ausencia, y es lo que llaman en el mundo ausencia, fuego en el alma y en la vida infierno, y lo que es temporal llaman eterno, es lo que llaman en el mundo ausencia. Bueno, vamos a dar la despedida a este pleno tan especial. Bueno, ahora, despois deste vídeo, especialmente emotivo, me imagino que todos estamos un pouco conmovidos. A intención deste pleno, despois de todo, é transmitir a súa familia o orgullo que o pobo de Cangas sentía por él e reconfortalos de alguna forma. Espero que conseguiramos que os sentiran queridos e consolados de alguna maneira. E se conseguimos eso, creo que por hoxe o obxectivo está cumplido. Nada máis. Boa tarde.